Ponse en marcha o deseño da plataforma digital O Transporte a Demanda de Pontevedra, unha ferramenta que será executada polo Grupo Albariño e polas empresas SICOM e Citicar. Trátase dunha iniciativa que converte aos vehículos de baixa capacidade compartidos, pensemos nos taxis, na maior solución de mobilidade, especialmente nas zonas con maiores dificultades de acceso á rede de transporte público. Ademais, abre a este colectivo as novas actividades colaborativas. Para poder facer realidade esta solución, o elemento central do proxecto é a posta en marcha dunha plataforma digital de vehículos compartidos, que permitirá coordinar estes servizos de mobilidade a demanda. Nesta plataforma coordinaránse os servizos de mobilidade a demanda, centrándose na veciñanza da zona periurbana e rural. Os usuarios poderán facer as súas reservas a través da web, da aplicación ou por teléfono. Os servizos organizaránse en tramos horarios, con unha frecuencia prefixada, o que permitirá a optimización así do roteiro do autotaxi que prestará o servizo. Para iso, dende a UTE formada por Démesis, SICOM e Citicar, desenvolveremos nos próximos 10 meses a plataforma de xestión como unha arquitectura modular, segura e orientada á tecnoloxía web e as aplicacións para dispositivos móviles, tanto iOS como Android. Pero esta non é a única información que atoparán os pontevedreses nesta plataforma. Incorpórase na plataforma outros recursos de utilidade para os cidadáns, como serían un control de plazas de aparcamento dispoñibles nos parques públicos baixo a concesión municipal ou o seguimento de aforos peonís en un mínimo de 6 puntos na cidade de Pontevedra. A plataforma foi adxudicada a esta UTE por un importe de 266.000 euros. O prazo de execución é de 12 meses, polo que a ferramenta estará lista en 2022.